Galicia e outras comunidades únense para reclamarlle ao Ministerio de Agricultura que inclúa o mildeu dentro das pragas subvencionables polos seguros agrarios. Que se inclúa, por exemplo, estamos aquí en Rías Baixas, o mildeu dentro das enfermidades, das pragas subvencionables dentro dos seguros agrarios. Porque, explica a conselleira, nestes momentos viñedos con mildeo poderían quedar excluídos de recibir compensacións ante estragos meteorolóxicos. Co cal o propietario, a maiores de ter esa merma na súa colleita, pois ten que seguir tratando periódicamente para que o mildeu non afecte, porque senón pois non lle cubriría o outro dano, non? Declaracións da titular de Medio Rural dende un viñedo de Ribadumia afectado hai uns meses por unha treboada. María José Gómez destacou a importancia de que os viticultores protexan o seu con seguros agrarios. Nesa liña destacou que o Goberno galego acaba de ampliar as axudas a estas pólizas. Sacamos unha axuda, unha subvención de 9,5 millóns de euros que vimos de ampliar. Esta mesma semana se publicaba no DOGAS a ampliación de 1,5 millóns de euros, é dicir, que unha aportación de 11 millóns de euros de fondo propio para axudar aos gandeiros e agricultores e viticultores pois que se animen a protexer as súas producións cos seguros agrarios. A conselleira destacou o incremento nas achegas neste ano porque indicou tamén aumentou a demanda de seguros agrarios. Unha demanda que medrou un 75% na convocatoria anterior. Teño que dicir que hai 38.000 pólizas, había no ano 25 38.000 pólizas con un capital asegurado de 1.200 millóns de euros. Seguros que achegan tranquilidade e estabilidade aos viticultores, como no caso deste viñedo. Polo máis de marzo ou así, que é unha granizada, algo que non se pode controlar, e, bueno, estropeou bastante os viñedos. Suerte que temos contratado un seguro agrario xa dende fai 4 ou 5 anos, e, bueno, eso, o perito dixo que había o 69% de afectación, que volverá antes da vendimia a valorar como está o estado das cepas e dos racimos, para facer unha última avaliación e depois concretar o abono que nos vai a facer. O alcalde de Ribadumia animou a veciñanza a contar con estas garantías nas súas parcelas. O rural que poida ter esas garantías para as súas producións, pois sempre é interesante. As condicións meteorolóxicas en moitos casos pois marcan precisamente as diferencias, estar protegidos, pois creo que é importante. Por lo tanto, traballar nese sentido pois creo que é unha responsabilidade tamén e sobre todo tamén unha axuda moi importante